para o río Natura Monbús esta semana serán de moita exixencia. Madrid, Bilbao, Barça e Unicaja, 4 dos 5 primeiros clasificados. O calendario ponse exixente co río Natura Monbús en pleno Nadal. Un partido que todos nos gusta jugar por la dificultad que tiene, por el equipo que son, y tenemos que ir partido a partido, intentar jugar lo mejor posible e intentar sacar alguno de ellos a nuestro favor. O vindeiro rival será o Bilbao Basket na súa pista. Alí acudiremos de Moncho Fernández o domingo con alguna lección aprendida da derrota ante Madrid. Creo que ahora la clave está siendo nuestro primer cuarto, ¿no? Estamos saliendo bastante mal y al ajustar eso yo creo que vamos a dar un gran paso adelante y nos facilitará tener más opciones durante los partidos. O Nadal vai ser duro, pero os xogadores atoparán un xeito de festexalo. Non se pode comer como antes, non se pode celebrarlo como antes, pero sí que el toque navideño sempre lo damos. Pois ese toque de Nadal xa comezou coa entrega dun carro de alimentos a unha asociación benéfica. Con estas datas de Nadal, Moncho Fernández vai ter traballo de arreo. E Maxi Kliber, unha das sensacións do equipo, tamén. Kliber quere liderar o río Natura Monbús nos dous partidos que restan deste ano. O domingo en Bilbao, o próximo martes en Sara ante o Barça. E con accións como esta, que Kliber asinou ante o Real Madrid, algúns ao comparan con Dirk Nowitzki. Agradecido, Kliber fala así do seu compatriota. Non penso que sexa o novo Nowitzki. É un xogador especial, un dos mellores de todos os tempos. Comparalo a él con Maxi Kliber, o que fai é impulsarme a xogar mellor. Tivemos un partido duro co Real Madrid, non quedemos a cara, e agora temos dous retos nos que penso que o equipo debe estar xunto, crendo nas nosas posibilidades, nas nosas aspiracións e amosándonos competitivos. E aquí teñen o rival do domingo, Bilbao Basket. O equipo de Sito Alonso ven de perder en Badalona, pero na Liga leva unha trayectoria triunfal. 8 victorias en 12 partidos. Con Raúl López, Mumbrú ou Simans Todorovic, Bilbao quere estar na Copa do Rei. A Liga Endesa non sabe de treguas polo Nadal. O río Natura Monbús afronta precisamente nestas datas a fase máis dura do calendario. Logo de xogar con Madrid, o domingo viaxa a Bilbao. We know we have a tough schedule, but the only thing you can do as a team is stick together, work hard and keep positive. So we take it as a challenge and we go there to compete. Kliber é unha das grandes aparicións do río Natura Monbús nesta temporada. A súa adaptación ao equipo foi inmediata e con 11,8 puntos e 7 rebotes de media, é unha das pezas clave para Moncho Fernández. Just here to work hard and get better, and I'm happy that it worked out that good, but I think I can still improve a lot of things, so I shouldn't get too I shouldn't be too happy about it. I should keep focused and keep working on it. O Bilbao Basket, que no Brand estaba fora da Liga Endesa por problemas de liquidez, chegou ao encontro na quinta praza e disposto a dar un paso máis na procura da clasificación para a Copa do Rei. Moncho Fernández analiza o 2014. Está satisfeito, estar cos mellores é un privilexio. E avisa, a prioridade é manterse na Liga Endesa. Moncho Fernández pasa estas datas facendo o que máis lle gusta. Quere que todo o mundo recoñeza o mérito que ten o equipo, incluídos os máis exixentes. Solo aspirar a esa permanencia, e, bueno, ese solo diante do aspirar a esa, pues, está trabucado, penso eu. Ten que ser como un título, ¿no? Sobre todo tendo en conta que a nosa realidade económica, social e histórica. El exixe na pista, incluso na do Real Madrid, un escaparate mundial. Evita pensar que a Maxi Kliber lle poidan sair pretendentes antes de que acabe a temporada. Fixo unha xogada moi, moi bonita, sí, pero despois me parece que fixo 3 de 10 en tiros de campo, ¿no? Tivemos xogadores moi bons noutras xeiras do equipo e non marcharon. Nos non podemos estar a pensar se Maxi vai rematar ou non rematar. Na súa quinta temporada no Sar, o seu carácter é ben coñecido. Unha distinción que me gusta moito é unha que fai un xogador dos que tiran a sombra de estral, que dicía, é Moncho como un misto, non? Encende e apaga a mesma velocidade. Pero bueno, cando me vexo, ás veces fágome gracia, non? Pero bueno. Cree que os xogadores merecían un respiro polo Nadal. Gustaríalle que parase a Liga. Que bo que os xogadores poideran
igual que vou a facer eu, desconectar un día ou dous, estar ca súa familia, visitar aos seus seres queridos. E bueno, as audiencias din que vai máis xente ao baloncesto no tempo de vacacións. En 8 días, 3 partidos, Bilbao, Barcelona e Málaga, pero poderá gozar da noite de Reis que lle encanta coa súa familia. Quizás a parte máis dura do calendario, sen dúbida, pero en moi pouco tempo, non? Ademais, o coincidir cas datas do Nadal, pois prácticamente vamos a xogar 2-3 partidos en 3 días, non? E se xa de por sí un equipo máis pequeno ten dificultades para xogar un equipo deste nivel, equipos de Euroliga, pois acrecentado polo pouco descanso, pois máis todavía, non? Bilbao, Barça e Unicaja Málaga, 3 rivais de entidade nun prazo de 8 días. Os problemas de Nanquivil engaden de dificultade o reto dos santiagueses. 3 partidos seguidos contra 3 equipos grandes. É difícil determinar a cal se lle pode meter o dente. Os 3. Que si non teño que marcharme detrás desta mesa. Os 3, pero primeiro é Bilbao. O que me preocupa é que cada partido non nos deixe mancados, non nos deixe problemas, e que podamos chegar a cada encontro nas mellores condicións. Segue tocado Nanquivil. O seu pé necesitaría 10 días de repouso, pero non é o momento. Os rivais tamén teñen vantaxe nese sentido. E que ademais tocanos con equipos moi grandes, que teñen un fondo de armario enorme, non? Moitos xogadores. O Barça ten tanta xente que pode xogar un partido cada día prácticamente, non? Sin que se resintan. En canto o que está da súa man, Moncho insiste no tiro e nos minutos de despiste. Somos capaces de controlar esos minutos que a veces nos pasan tanta factura. Pois sería moito mejor a cosa, claro. E anotar, eso es básico, non? Sobre todo las acciones francas, ¿no? Un claro ejemplo son partido contra Madrid. Si fallas 9 tiros libres, pues tienes un problema, claro. Pero tengo equipo animado. Xogar contra os grandes é unha oportunidade para todos. E aquí teñen o Bilbao Arena. Alí agardará un Bilbao Basket que pelexa por xogar a Copa do Rei. John de Latavius Williams disputará ante os santiagueses o seu penúltimo partido en España. O americano vai xo baloncesto turco. Pero neste equipo, con Álex Mumbrú, Herbel e Raúl López, hai calidade de abogado. Sobre o partido ante o Obradoiro, Sito Alonso fala do seguinte xeito. Es un equipo que domina, como en anteriores campañas, el bloqueo directo, con grandísimos tiradores, que domina el ritmo de los primeros segundos de ataque. Cuando pueden correr contraataque, lo hacen de una manera formidable, tanto sus exteriores como sus interiores. Pois ese Bilbao de Sito Alonso ten a ollada posta na clasificación para a Copa do Rei e non se fía dun sempre complicado Río Natura Mombús. Es un rival que te complica mucho las cosas siempre jugando fuera o dentro de casa, ¿no? Yo creo que eso es lo más importante de un rival que quiere y no pensar en ningún objetivo cercano como nosotros, pero que quiere mejorar cada día y así lo hace, ¿no? Os santiagueses andan pendentes da evolución do talón de Nanquivil. Precisaría 10 días de repouso, pero non hai tempo. O domingo xogará. A chave dun triunfo obradoirista en Miribilla podería pasar por acertar desde máis aló da liña de 3 puntos, pero ademais do lanzamento exterior, se cadra a recuperación de Keaton Nanquivil no xogo interior, aqueixado dun problema na planta do pé, semella fundamental. O técnico axudante de Sito Alonso Bilbao, o galego Óscar Lata, teno claro. Obradoiro é un equipo que de verdad que xoga un baloncesto pois diferente ao que se ve en moitos equipos da liga, con moitas situacións de bloqueos indirectos para os seus tiradores. É un baloncesto atractivo. Eu penso que o feito de que, bueno, os 3 adestradores galegos do conxunto aposten por este tipo de xogo é o que está facendo pois que o pabellón do Sar sexa sempre unha caldeira. Bilbao Basket estivo a piques de desaparecer o pasado verán e agora é un sólido candidato a disputar a Copa do Rei. O Río Natura Mombús tamén anda na procura dese obxectivo. A nosa idea é non perder moitos partidos máis na nosa casa. Por lo tanto, penso que se queremos facernos fortes, temos que gañar partidos deste estilo contra equipos da nosa competición. O único equipo que ata agora gañou en Miribilla foi o CAI Zaragoza. A conxunción de veteranos e noveis está sendo a chave dun conxunto que esta semana perderá Williams, pero norteamericano aínda xogará mañá contra o Obradoiro.